Coa deste sábado xa serán 15 as travesías a nado entre os portos de Testal e o Freixo. Esta proba solidaria está organizada polo Club ADECODEA en colaboración co Concello de Noia e ten por obxectivo promover o deporte adaptado e integrar a discapacidade na práctica deportiva. O obxectivo primordial da proba é dar a conocer o deporte adaptado, reivindicar o deporte adaptado como un deporte máis e, ao mesmo tempo, amosarlle ao público que as persoas con discapacidade poden estar participando nunha actividade físico-deportiva en igualdade de condicións que outras persoas que non teñen ninguna discapacidade. Entón, o obxectivo é reivindicar o deporte, participar e integrarnos no deporte normalizado como unha modalidade máis. Moitas veces falamos de deporte, pero esquecémonos do deporte das persoas que incluso teñen máis complicado para practicalo, que son as persoas con discapacidades de todo tipo. Neste senso, transmitirche o apoio, como non pode ser de outra maneira, por parte do Concello, animarche que sigas facendo a travesía, que cada ano, me consta, nos poñen unha complicación un pouquiño nova, sempre solemos bordear e pasar con toda a tranquilidade, non? A saída está prevista ás 4:30 da tarde dende o porto de Testal. Os interesados poden inscribirse previamente a través do enderezo electrónico adeco.dea@gmail.com ou no mesmo punto de saída media hora antes de que DEA comezou a proba. O próximo sábado, a partir das 4:30, a xente hasta prácticamente o momento da salida vamos dar a opción a que se inscriban os de última hora. E pouco máis hai que dicir que este é a número 15 aniversario, a ver se vamos co tempo poder ir cumplindo máis edicións e cada vez poder incorporar máis participación. É unha das fases primordiales é a seguridade que nós temos en esta proba, como participan desde persoas con diferentes discapacidades, sordos, mobilidade. Entonces, unha das nosos obxectivos é primar a seguridade de todos os participantes. Dende a organización agardan igualar ou mesmo superar o número de participantes da anterior edición, entre 60 e 70 nadadores unidos polo deporte e pola auga, un medio no que non existen as diferenzas, tan só as ganas de superar este reto.